Creo que unha maneira de escribir Galicia é que é un país de palabras. Tanto é tan só que designar o froallo, se non entendedes, a choiva, tomamos máis de 70 palabras. Gústanos ter recursos e se non nos gustan algunhas palabras, temos para escoller. Babuxa, froallo, orballo, treboada, poallada, etc. Parece que nunca acabas de aprender galego. Teñas os anos que teñas, sempre ao ir para a cama aprendes unha palabra e dices: "Hoxe aprendín unha nova palabra". Destas palabras e desta tradición oral xurde a obra Un país de palabras, composto por 15 relatos onde Carlos Casares nos conta a historia ao xeito dos nosos avós, que reflexa un país sen fronteiras, grande e feito con palabras da vida. Esta canción é un guión e un país de palabras, e esa Galiza, e esta obra literaria. Unha rumbiña cariñosa que nos amosa a importancia de medrar coa lectura e de vivir alegremente nun país onde todos temos algo que compartir. Canción O país das palabras, Lucía Verde.